A mellora levada a cabo no CEIP Cernadas de Castro supuxo un investimento de preto dos 600.000 euros, financiados con cargo ao plan da nova arquitectura pedagóxica da Xunta. Un programa co que se están a modernizar os centros de ensino de toda a comunidade, converténdose en instalacións máis eficientes e sustentables. Na visita realizada esta mañá ao colexio para ver o resultado da actuación, o conselleiro de Educación en funcións, Román Rodríguez, destacou a obra realizada, que supuxo a renovación da carpintería exterior e o illamento térmico do edificio principal do centro, así como tamén do de infantil. Unha actuación que supuxo un investimento de perto de 600.000 euros e que basicamente supón facer unha renovación do que son as envolventes do edificio, do que son os ventanales e do que é a fachada, con dúas perspectivas, cunha perspectiva de aforro enerxético e cunha perspectiva de confort para os nenos e as nenas, para o profesorado que está dentro do edificio. En concreto, se cambiaron máis de 220 ventanas, digo dato para que se vexa a dimensión do traballo, en torno de 220 ventanas, e se colocou máis de 1000 metros cuadrados de SATE, que é un aillamento térmico que mellora notablemente o confort e reducen as emisións vencelladas co aforro enerxético. Tanto a alcaldesa Teresa Villaverde como tamén a directora do colexio Pilar Covas agradeceron esta mellora, que se suma a outros investimentos xa realizados no centro educativo nos últimos anos. Foron obras moi importantes, como a cuberta do polideportivo, a cuberta do edificio principal, dos outros edificios en distintas fases, arranxos interiores na cociña, que está todo en aceiro, que antes estaba alicatado e tiña moita falta, porque como moi ben dixo o conselleiro, son xa moitos anos os que levan estes edificios en pé. Agradecerlles, por suposto, o investimento que veñen facendo neste colexio, como decía Teresa, ao longo destes anos, porque, bueno, estamos no rural, non? E a veces pode parecer que dá máis vistoso aquilo que está no urbano, non? Na urbe, na cidade e tal, pero teño que decir que en ese sentido a administración tamén chega ao rural, non? E nos atende ás nosas peticións, non?